Hola amigos, que tal? Como estades? Paso un momentiño, sobre todo para agradecer a xente que xa se suscribiu ao meu canal de YouTube, a meus amigos incondicionales que me están apoiando neste proxecto, e sobre todo para informar que dentro do canal de YouTube vou a facer un apartado de membresía para xente que quere traballar máis profundamente no tema de autoinose, na que vou a facer unha serie de vídeos moito máis longos, con moita máis información. Non é un canal xa aberto, hai que facer un pequeno pago, no que veremos, sobre todo, os scripts. Os scripts é un material moi importante dentro da autoinose que basase en metáforas. Estas metáforas o que van a intentar facer é unha serie de visualizacións na que imos a caer nun estado moito máis profundo, no que imos caer en moita máis relaxación. Iso vai facer que traballemos certos patróns, certas conductas,